Se eu crease un partido político para presentarme ás autonómicas en Galicia, o centro do meu programa, eh, poderíase chamar mm, Educación e Economía para vivir en Galicia. A parte da educación, hai moitos anos que a teño moi trazada. Non me apetece moito falar de ensino e educación, pero hai moitos anos, non? Xa estiven nas AMPAs, fai 10 anos, eu pensei en moitas cousas. Mais agora, que se fala de que o profesorado en primaria xa recuperaron as horas lectivas anteriores, en secundaria van a recuperar. A min, que estou moi de acordo con iso, menos horas lectivas para o profesorado, entendo que o seguinte paso, o paso lóxico, son menos horas lectivas para o alumnado. Cando lle quitamos horas lectivas ao profesorado, aparece o problema de ese desequilibrio. Fai falta máis profesorado. Mais eu non o creo así. Eu creo que o alumnado precisa menos horas lectivas. Isto non lle gusta aos profesores, eu xa o sei. Pero é así. Pero non precisan menos horas de escola. Porque eu, lembremos que me estou poñendo aquí que eu vou ser a presidenta da Xunta, eu sei que as familias precisan da escola para conciliar. E a escola é un espazo público, esa infraestructura, para que a infancia a viva. Durante o que agora é xornada lectiva, para min, habería que introducir máis descansos cognitivos, aquí tamén podo facer consigna, menos horas lectivas para aprender mellor, non fai falta moito máis profesorado, mas sí que precisamos as coidadoras. As coidadoras, que ademais é persoal da Xunta, e non persoal dependente do Estado, máis presenza. O propio profesorado di que se precisan para a atención á diversidade. E eu tamén concordo. Mas cando metemos estas figuras, permítenos ese tempo de lecer, que dá descanso, e que encaixaría moi ben con todas as políticas que se di que se fan pola saúde mental da infancia. Eu aquí teño clarísimo. Estaríamos conciliando, porque temos as mesmas horas ou máis, incluso fomentaría, non? O tempo na escola que fose amplo, mais non exclusivamente lectivo e académico, que fose vida. E despois, a min, eu traballei nas cociñas da Xunta. Eu traballei en varias cociñas da Xunta, de xestión pública como persoal interino da Xunta. E eu aí aprendín moitas cousas da vida nas cociñas da Xunta. E de cociña tamén. De facer moitas cousas, aprendín moitas cousas. Pero aprendín moitas cousas da vida e vin o potencial económico que hai aí. As cociñas de xestión pública como un dos motores económicos de Galicia. A Xunta, eu, se ganase esas eleccións, as que nunca me vou presentar, crearía emprego indirecto. E eu aquí, que eu traballo moito ca cabeza, diría, o diñeiro público que ten que ir para dar de comer nas escolas, pero tamén en residencias, centros de menores, todo ese usuario e usuaria que nos costa cartos públicos, todos eses cartos eu
quería repercutir en Galicia, na contorna, e con isto, ademais, porque ademais aquí eu metín todas as cousas que os políticos sempre queren vender. Revitalizar o rural. Se ti agora herdaches unhas terras e queres cultivar, queres ser labreja. Eu, aquí tamén creei un frase lema que é: non damos subvencións, damos solucións. Porque eu, Xunta de Galicia, teño que comprar todos os días toneladas de alimentos. E vou decidir a quen llos compro e quero comprarllos ás produtoras e ás pequenas industrias de envasado que hai en Galicia. Porque eu, se fose a presidenta de Galicia, eu non son tonta. Eu sei que iso me vai costar diñeiro, pero ten retorno económico. Afórrome as subvencións, que tamén teñen moita xestión, porque eu non che dou unha subvención. Eu vouche dar un contrato a ti que queres criar porcos, polos, e plantar froita, verdura, tomates, todo isto, ou que xa tes isto e queres comezar a envasar un produto, eu, po teu proxecto, vouche ofrecer un contrato. Durante tantos anos, a ti eu vouche comprar para tales centros que están de arredor de ti, e eu, ademais, podo garantir un volume mínimo de compras e un prezo. Porque eu sei cantos usuarios teño. Non dou subvencións, dou solucións. É dicir, douche a posibilidade de facer viable o teu negocio en Galicia, traballando para Galicia. Eu, Xunta de Galicia, vou crear emprego indirecto. E cando ti medres, vas crear máis emprego. Por iso é costoso, pero ten retorno. E fixa a poboación. Eu, que teño moitas residencias e unha poboación envellecida, quero fixar aquela poboación productiva. E teño nas miñas mans esa maneira que une todo o que lle levo toda a vida oindo aos políticos. Revitalizo o rural, apoio ao sector primario, sí, a pequena industria, a pyme, galega da terra, sí. E, ademais, coido a saúde da poboación. Cunha alimentación, e que podes volver ás escolas, de primeirísima calidade, que é o noso produto. Como o vedes? E aquí, dentro do meu proxecto, estaría recuperar o control e recuperar as cociñas públicas que están externalizadas. Pero eu, como non son tonta, que me presento ás eleccións porque son lista, sei que aí hai empresas que eu non podo botar toda esta xente fora. Así que as que están externalizadas, voulle dicir: ti, que vives da Xunta, agora vouche introducir unhas cláusulas polas que, se ti vives da Xunta, tes que mercarlle a estes produtores que eu che vou dicir. Porque, como dicía, ainda dirá, nun centro da Xunta que traballei, dicía: a Xunta somos todos, dicía o director do centro. Eu sempre lle dicía: pois a min parece que me tocou por peor lado que a ti. E logo, a empresa privada que traballa para min, Xunta, máis as condicións vouchas poñer eu, repercútemo no meu. E así podemos vivir todos. Eu que veño
destas historias comerciais e de marketing e así, aquí temos un win-to-win. Imos ganar todas e todos, e digamos que se non recuperei a xestión pública no primeiro paso, si que recuperei o control da cociña, aínda que estea externalizada. Porque eu, se me presentase a presidenta da Xunta, eu non son tonta. Eu sei que o meu programa, ademais de buscar fixar a poboación, quero que queden fixados e que voten por min. E eu aquí falo para o votante do rural, o sector primario, as pequenas empresas alimentarias, familias, as familias, e iso é amplismo. E ata incluso po profesorado. Aunque estes sempre van ser os que poñan máis así como dixan, non van contratar máis profesores, non, van contratar coidadoras. E ademais que a min parece unha figura preciosísima, a da coidadora. E máis, eu formaría as máis e igual lle subía a categoría nuns anos. A coidadora no sentido máis humano da palabra coidar. Nese tempo de lecer, nese momento no que as crianzas, se expanden e menos horas lectivas para aprender mellor. Calidade, Galicia, calidade, que di o PP, ata na maneira de aprender na escola. Fixen ao final aquí unhas anotacións. Así, que a mí non me sabe moito de política. Sería como educación e economía para vivir en Galicia. Escolas con ritmos humanos. Os comedores públicos como un dos motores económicos do país. Contratos públicos para producir. Isto é moi marxista. Quen produce é o motor. E aquí entra o prestixio do traballo productivo. Isto é marxista a máis non poder. Non me votades porque non teño partido, ni me vou presentar. Pero isto iba a gustar. É a autonomía material do país. Aquí é galeguista no sentido material, non ideolóxico. Porque, máis aló da ideoloxía, todas as persoas queremos vivir nun país que se sostén. Onde, se queremos ganar cartos, temos maneiras. E onde o público repercute así, nas persoas. Bueno, como non son política, nin o consultei con ninguén, o de ensino teño moi así, e isto pensei dun ano para aquí, o dos comedores e a economía local, pois seguro que ten 1000 matices. Pero isto pódese facer. Isto pódese facer porque eu estiven aí e eu vin que se compran cousas. Que se compran e que se cociñan e que para persoas usuarias é super importante. E nada. Que non teño partido nin me vou presentar. Nin gana tampouco. Pero deixo aí. Por se algún partido político ve que se pode facer algo, non?